Moi boas, María. Bo no día, Marina. Eh, que temos hoxe, pues que mira, non, inda, non vin nin a portada. Madera e oro, los retablos de Santiago de Compostela. Catedral, San Martiño Pinario, San Paio de Antaltares. Casi nada, eh? Casi, Casi nada. nada eh? Mira, comezamos con un tema, pois pues mira, eh, comeza no, no prólogo, di que Diego Xelmírez culminou o altar do apóstol cun retablo de plata no 1135, non? E que foi, digamos, como como a inauguración da, da moda dos retablos, por decirlo algún xeito, non? De feito, dice que, que Compostela tivo un papel protagonista nos orixenes do, dos retablos, non? Ese retablo que era de plata, no seu momento logo pasou a ser eh, madeira eh, policromada, eh, E os autores, que teño que decir, é bueno ler, porque senón igual me despisto algún, o Fernández Castiñeiras, Folgar de la Calle e Monterroso Montero, que son profesores do Departamento de Historia de Arte da Universidade aquí de Santiago, pois, preséntanos este primeiro volumen, porque teño que decir que forma parte dunha triloxía que vai falar pues, de, de todos os retablos de Santiago de Compostela. E que necesitamos unha triloxía. E claro, neste primeiro pues, falanos dos retablos da Catedral de San Martiño Pinario e de San Paio de Antaltares. e fai un... Mm, mm. un estudio bastante exhaustivo, aparte con moitísima fotografía, sabes que ven... Sí, que sempre se agradece moito de... para para poñernos en situación e verlo y, todo y, moito máis claro. E valorar, porque moitas sí, veces sí, sí. miramos un retablo, que bonito, pero mm, non, non, valoramos fixamos, o traballo. Non valoramos realmente todo o que hai ali, non? Todo o traballo no? que hai ali, además descubres xa non que, de, que, que vexas un traballo minucioso, detallado e tal, sino o que está ali reflexado. <laughs> Neste caso temos un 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 anxio, pero podemos ter moitas cousas ademais que sempre sempre son como un unha pequena unha pequena filmografía, digamos unha historia. Sí, sempre historia. sempre temos unha historia nos nos retablos. E pues, eh, poñelos sí. en valor tal como como fan estes profesores da Universidade da Facultade de Historia da Universidade de Santiago, creo que que merece polo menos que lle votemos unha unha ollada. <laughs> e, e mirar... Primeira parte dunha triloxía. De unha triloxía. Que, madeira e que, oro. E que a madeira e oro to, dos, dos retablos que hai en Santiago me, que, eh, merecen eh, darlle, darlle despacio. Supoño que non poden eh, facelo moi, sí, moi pequeno. non? É difícil eh... concentrar nun tomo. No, pois, empezamos volumen. por, por este que hoxe nos presenta María, e supoño que cando saían os outros dous, eh seguiremos falando deles. Falarás ti e eh, nos contarás que que teñen dentro. Pois xa saben ademais, o bon de, de destes libros de batallex unha hallada bueno, que os as persoas que lles gusta a arte é que o que decíamos antes, hai fotografías, pero cando visitemos os lugares xa os miramos dunha forma diferente porque xa vamos como de, un pouco ilustrados. Pois xa saben. Eh, Madeira e ouro